Bos días e benvidos ao noso Tico Diario, un informativo no que atoparedes a actualidade dun xeito máis próximo e directo. Son as 11 da mañá e luns 17 de novembro e comezamos. Por que ten tanta sona a castaña do Courel? Nós achegámonos a Folgoso para comprobalo. Foi na festa que se lle dedica dende hai 27 anos a este froito, unha das estrelas gastronómicas do outono galego. Malia a chuvia e frío, este ano foi tanta a afluencia de xente que as castañas rematáronse enseguida. Vexamos o vídeo. No Souto da Carroza, o lume prendeu ás 9 da mañá para asar as castañas apañadas este ano no Courel. Aquí en Courel hai moito tipo de castañas, digamos, ¿no? Pero a máis preferida para comer así é la vermella, la verde y la rapada. Entonces esas castañas tienen otro sabor que no tienen las otras. Ahora las otras se usan más para ganado. 27 outonos celebrando a festa da castaña declarada de interese turístico de Galicia. Un ano faise en Seoane, outro en Folgoso, onde este ano pasaron polo bombo. E a grella, máis de 700 kilos. Aquí, en todo Courel, las castañas se asaban en los tambores en las lareiras, porque también se asaban en el monte, en el suelo, pero la mejor forma de asarlas es en el tambor. Hai que pasar un pouco de calor allí dándole voltas al tambor, pero nada máis. Entre o centenar de visitantes hai moitos que aproveitan o magosto para pasar a fin de semana no Courel. Veño de Boiro, da Coruña, e as castañas están boísimas. Vengo de Vigo y vengo con un grupo de gente y las castañas están buenísimas. Venimos de Coruña y de Santiago y en el Courel estuvimos más veces, pero bueno, para la fiesta de las castañas no, y la verdad es que nos ha gustado mucho y yo creo que volveremos. Desafiando a choiva e o frío, chegan dispostos a gozar dos encantos da montaña, como afixo o pregoeiro deste ano que non pasou por alto o valor dos froitos dos seus castiñeiros. Si en el municipio de O Courel se comercializase toda la castaña que se produce, probablemente todos los vecinos de O Courel podían vivir de eso, porque daría una renta per cápita de 12.000 euros anuales. Hay que plantearse de otra manera, que hay que tomarse seriamente la comercialización y tratar de sacarle partido. Do aproveitamento das castañas para a elaboración de doces e outros produtos naturais xa se encargan empresas familiares da zona. A tarta non leva fariña de trigo, é todo con castaña cocida, e as bolachas son con fariña de castañas e puré de castañas. A venta de doces de castaña caseiro sumáronse este ano os escolares do Courel para sacar uns cartiños para a viaxe de fin de curso. Deixamos as castañas e seguimos con máis noticias de actualidade. Bos días, Uriela, que nos traes hoxe? Bos días, Nadia. Hoxe vin a falar dun deporte que se pode practicar todo o ano. É o tenis de mesa e só requires un local de 10 metros de ancho e a metade de largo. Aquí, na nosa cidade, hai dous clubs, o de Zaportas e a Milagrosa. Dentro o vídeo. É un deporte que se pode practicar todo o ano. Só require un local de 10 metros de largo e a metade de ancho. Malia que non precisa unha forma física elevada, o tenis de mesa potencia a velocidade e a coordinación de movementos. Ahora estamos facendo o golpe máis básico, que é o golpe de dereita, un golpe sen efecto, plano, e co que se inicia normalmente. Aunque a xente non o crea, a velocidade é un factor bastante importante no tenis de mesa, porque a bola va moi rápido, e aunque sean distancias cortas, o que tens que desplazar ten que ser moi áxil e moi veloz o neno. No complexo municipal de Frixa, o Club 10 Portas adestra aos escolares lucenses que elexiron este deporte. Ahora vamos a facer topspin de dereita, que é o golpe fundamental do tenis de mesa. Consiste en baixar a raqueta, flexionar as pernas e acelerar o antebrazo para conseguir darlle unha aceleración e un efecto listado á bola. Se me da mejor la derecha, el topspin, lo que estaba haciendo antes, es lo que se me daba mejor, pero tengo que seguir aprendiendo a darle de revés y a hacer también ejercicios más difíciles y a seguir practicando. Con ayuda de mi compañero José, que me la estaban mandando perfectas para que pudiese hacerlo bien. José ven de clasificarse para participar no Campeonato de España a comezos de ano. Parece que é un deporte moi completo e ademais moi bonito de ver cando se ten un certo nivel. Ademais é un deporte que gusta entrenar nel, que non me pasaba con outros, e paso moi ben xogando. Aún así, primeiros estudos, sempre.
E para seguir promovendo o deporte base... Aparte desto, estamos indo a colexios, cos rapaces de iniciación de aquí, máis os rapaces de iniciación dos colexios, vamos a formar unha liga interescolar, que unha vez ao mes reuniremos, non sei aquí, faremos unhas competicións, serán por puntos, con medallas, trofeos, recompensas, incluso para os colexios estamos pensando a maneira de recompensar o colexio gañador. O Dezportas conta con 7 equipos e máis de 60 xogadores, algúns deles competindo na primeira división feminina e na segunda nacional masculina. Deixamos o tenis de mesa e pasamos agora á crónica internacional. Cruzamos o charco e ímonos hasta os Estados Unidos. Imos a Nova York. Ali atópase a nosa enviada especial, sufrindo en primeira persoa as consecuencias do furacán. Bos días, Lidia. Como é a situación nestes momentos? Poderíamos dicir que a Gran Mazá recuperará pouco a pouco a súa normalidade? Bos días, Uriela, bos días aí, boas noites aquí. A situación aquí segue sendo moi complicada e moi lonxe da normalidade. Apenas circulan vehículos polas rúas. Ademais, todos os establecementos están pechados e ningún neno foi ao colexio dende o furacán que alcanzou a costa americana. Os refachos alcanzan os 500 km por hora. De feito, é difícil manter o equilibrio para facer esta conexión en directo, así que devolvemos a conexión ao estudo. Un saúdo. Vaya sorte teñen en Nova York, que non teñen que ir á escola, e nós aquí, ao pé do cañón, traballando e traballando. En fin, de volta ao noso país, é o momento da nosa especial. Tico Enquisa. Hola, buenos días, Nadia. En el espacio de encuesta de hoy vamos a lanzar la siguiente pregunta. Hola, buenos días. Buenos días. ¿Qué asignatura eliminarías de la enseñanza? Matemáticas. ¿Por qué? Porque no me gusta. Está bien, vamos a preguntar aquí a otro compañero. ¿Qué asignatura eliminarías de la enseñanza? Religión. ¿Y eso por qué? La veo innecesaria. Cada uno que escoja lo que quiera y punto. ¿Y tú qué opinas? Matemáticas. Bueno, aquí vemos que hay una mayoría que vota matemáticas, así que, bueno, esto es todo, Nadia. Moi interesantes esas respostas. Ata aquí a actualidade coa Tico Enquisa despedimos hoxe o noso Tico Diario. Esperamos volver pronto con máis actualidade. Agradecemos a colaboración do IES de Melide, así como a todos os que fixeron posible levar este programa adiante. Pasamos xa a información meteorolóxica da man da nosa intrépida muller do tempo, Nieves. Moitas gracias e ata pronto. Moitas gracias, Nadia. Efectivamente, estamos aquí a 17 de novembro nunha temporada de ventiscas, de temporais por toda a Península Ibérica. Vemos que isto vai a seguir así nos próximos días, que non hai vistas de mellor, como dice o dito popular, hasta a Santa Lucía, que polo 13 de decembro nos esperan unhas boas rachas de vento. Vemos no mapa de Galicia que efectivamente todo choiva e va a seguir así polos próximos días. Avísanos que na zona de Melide se avistaron tornados pola zona do Marquiño que poden ter certo risco. Posiblemente na zona de Melide tampouco teñan escola hoxe por tema de risco de tornados. Hasta decembro esperamos que siga así o tempo, non hai vistas de mellora. Ahora sí, para o Nadal se vai mellorar o tempo. Moitas gracias, Nadia, por la conexión. Esperamos vervos pronto e un saludo moi forte a todos. Gracias.